pides que estás currando, tío. Xa lles dixen que teño acreditación. ¡Venga, hombre! ¡Tío, hombre, hostia! ¡Vamos! ¡Mercenarios! ¡A policía! ¡Defende a homofobía! ¡A policía! ¡Defende a homofobía! ¡A policía! ¡Defende a pederastia! Falamos varias veces con eles, hoxe pola mañá, Lo siento. e tiñan que suspender a prohibición. Ademais, a prohibición non alegaban nada, solamente que estaba fora de prazo. E o que estaba fora de prazo era a contestación da propia subdelegación do Si no hay goberno. contestación, se entiende que sigue la prohibición. No, se entende que se suspende a Non se prohibición. entende, non. Non poden Hombre, alegar sí. simplemente fora de prazo. Son dereitos fundamentais, o dereito Bueno, de reunión e a liberdade de eu son un expresión. mandado, entonces me dicen E que que é non se ilegal, pode. o que está facendo a subdelegación do goberno é Non ilegal. será, eu non interpreto as órdenes, non as interpreto. Máis de 300 persoas que non poden expresarse libremente porque a subdelegación do goberno, polo puro poder da forza, nos impide. Mañán, cando has aquí 200.000 persoas, non van a impedir a ninguén manifestarse, verdade? Me parece moi ben. Está a vosa democracia, non? Sí. Está a vosa democracia. ¡Visita papal! ¡Estado policial! ¡Visita papal! ¡Estado policial! ¡Liberdade de expresión! ¡Liberdade de expresión! ¡Se cree en misa! ¡Llamado Vaticano! ¡Se cree en misa! ¡Llamado Vaticano! ¡Liberdade de manifestación! ¡Liberdade de manifestación! ¡Liberdade de manifestación! ¡Invasión policial! ¡Invasión policial! ¡Invasión policial! ¡Invasión policial! ¡Invasión policial! Do colectivo Mulleres Transgredinto, tamén da Rede Feminista Galega, porque nos reivindicamos o anonimato, e o reivindicamos porque creemos que a clase política emprega moitísimo nomes propios, porque máis que facer defender as súas ideas, o que defenden o seu sillón e os seus cartos, e nós estamos en contra diso, como colectivo feminista que somos. O único que fixo a plataforma Eu Non Te Espero é un pouco organizar as respostas que xa se estaban dando. E sabedes o nivel de liberdade de expresión que hai en Compostela. Agora mesmo estamos nunha manifestación que non se pode celebrar porque a prohibiron ilegalmente desde a subdelegación do goberno a Coruña. ¡Mafiosos! ¡Mafiosos! É unha proba máis da connivencia entre os poderes públicos e os poderes privados como é a Igrexa, non? Hai un silenciamento absoluto do que se está facendo. Se presentou unha denuncia contra o Papa, supoño que saberedes, a plataforma Eu Non Te Espero tamén a presentou, é unha iniciativa de Mulleres Transgredinto, que é un colectivo dentro da Rede Feminista Galega. Esa denuncia consiste en o que pedimos é que se ingrese en prisión a Ratzinger según cando pise o territorio español por crimes de lesa humanidade e delitos de apoloxía do xenocidio, e non é unha denuncia de broma. O que nos parece unha broma é que traian aquí a Benedicto XVI nun momento de crise como o actual, con máis de ou casi 300.000 persoas, 300.000 galegas e galegos que están agora mesmo no paro, e que este costando esta visita 3 millóns de euros. 3 millóns de euros do que declaran. O sea, o que está costando ter aquí a toda esta xente, a máis de 6.000 policías agora mesmo, durante 3 días, eso non o están contando en ningún lugar. Esos son a maiores dos 3 millóns de euros declarados. Sabedes cal é o nivel de represión que nos agarda, ¿no? En cada esquina, están registrando continuamente a xente, impiden a liberdade de ambulatoria, ademais de traer a semellante elemento. Do que se lle acusa é da apoloxía da violencia de xénero, da apoloxía da homofobia, da persecución das persoas polas súas ideas e polas súas orientacións sexuais,
e se lle acusa, por suposto, o delito máis grave, quizá porque as vítimas son as máis febres, polo encubrimento sistemático e organizado de abusos sexuais a menores en todo o mundo. E son delitos documentados e son delitos polos que se ten que procesar. O que se necesita son persoas valentes, suíces e suizas valentes, que o procesen, pero a denuncia non é unha broma. Igual que son valentes as persoas que estamos hoxe aquí, téndonos que manifestar diante deste brazo armado da lei, que ao final o que están conseguindo é iso, que teñamos medo de decir o que pensamos libremente, un suposto dereito dun Estado democrático. Si é que a ti vestes. Queremos denunciar a hipocresía do Concello de Compostela, da Administración Autonómica e do Goberno Español, que en cuanto deseñan e aplican reformas laborais que generalizan o desemprego e a precariedade, privatizan os servizos sociais, proxectan alargar a idade da reforma e liquidar a negociación colectiva, destinan cantidades millonarias a financiar a través do erario público eventos superfluos como a visita de Ratzinger. Achamos que nun estado aconfesional, como di ser o español, o soporte económico dos eventos religiosos corresponde en exclusiva aos crentes, sendo inaceitável descargar o seu financiamento nas costas de todos e todas como sucede hoxe. Esta ocupación ven acompañada da total supresión de liberdade de expresión, a identificación de persoas e o registro policial de carros, as limitacións impostas, a circulación e a vida normal de veciñanza, o silenciamento informativo dos actos de rechazo á visita papal e a vigilancia policial a que estamos sometidas nestas semanas decenas de persoas que a delegación del Gobierno de España tildou de susceptíveis de participar na contestación á visita. Unha institución que postula a subordinación das mulleres aos homes e a doutrina no machismo máis primitivo. Unha institución que neste país estivo e está implicada no silenciamento, persecución e desvalorización da nosa lingua e identidade. Unha institución que no tempo dos nosos avós e bisavós e avós e bisaboas e durante 40 longos anos colaborou activamente con quen asasinaba e torturaba por Dios e por España. Ben, pois o sábado, coincidindo coa visita do Papa, o mesmo día e mesmo horario, en Teo celebraremos un evento lúdico reivindicativo que leva por nome Camiño a Teo, pois en protesta por todo o que significa esta visita, non? O aparello dun Estado sobre o papel aconfesional ao servizo dunha xeita religiosa, por moito que sexa maioritaria, significa a cancelación dos dereitos cívicos, a liberdade de expresión, de circulación, significa esbanxamento de diñeiro público que si xa é grave sempre, máis agora que nun período de crise, onde tantas persoas están a pasalo tan mal, é unha obscenidade que se faga co diñeiro de todos e todas o que se está a facer.